moitos os controis que se fan nestas zonas durante a fin de semana. Controis que acaban con sancións para os condutores por exceso de velocidade, por falta de ITV e por outras infraccións. Estas quedadas que se fan por internet? Non se fan por nada, aquí a xente ven e punto. Nadie organiza nada, nin se fan por nada. Ves? Hai xente, aparcas, xa está. Como na plaza do Concello. Pero que facedes? Mirades os coches? Claro, estamos falando contigo ahora mesmo. Estou aquí co resto da xente falando das modificacións que facemos aos coches. Personalizar o coche, non sei, invertir os cartos noutras cousas que non sexan salir de festa, alcohol, drogarse. O único xente como ves, pois facendo barullo e nada máis. Só que se fai é barullo? Non me fagas esas preguntas porque así non é o único que se fai barullo. Cada un trae os seus vehículos con escapes modificados para ver cal sona, cal ten menos pistóns, cal sona distinto. E ao final, todo o mundo sabe que aquí non se fai nada que... barullo, a parte de barullo. Desde a ignorancia, unha pregunta. Isto excede a velocidade permitida, non? Hai un radar que pode mirar? Pero igualmente, ainda que non hai radar... Se non hai pruebas... Aquí non mercede nada, home. Vímonos pasar un pouco máis rápido. Teñen radar ustedes? Non, eu non o medín, pero así por así. Se non teñen radar non poden dicir que van rápido. Hai xente que di que hai carreiras ilegales e cousas. Non sei, esa xente non sei de que fala. Debería vir aquí a verlo eles mesmos. Sempre hai tanta xente mirando. Normalmente hai máis. Somos xente que vimos de cenar, de pasar o día traballando e vimos aquí a desafogarnos con os compañeiros vendo coches máis chulos, menos chulos, cada un ten o que pode e o que máis vimos aquí a ver, nada máis. Pois isto pasaba no polígono da Sionlla de Santiago de Compostela hai un ano, E imaxes como estas case se volveron a repetir, pero permitideme dicir aquilo de que a policía non é tonta. E mirad, a Policía Local de Santiago estaba moi atento ás redes sociais, sempre está moi atentos, e viron que se estaba facendo unha quedada para o pasado venres, cando comezaba a Ponte da Constitución, a Ponte do 12 de outubro, perdón, onde había centos de coches tuneados quedando nese polígono da Sionlla, Moita atención, porque as quedadas non son ilegais, como dicían estes rapaces, pero sí pode ser ilegal o que se fai nelas. Así que fixo a Policía Local de Santiago? Estableceu un mega operativo, un mega dispositivo en todas as saídas do polígono e este é o resultado. E aquí xa son probas, dicían estes rapaces, non hai probas. Mirade, 149 multas, 98 por exceso de velocidade e 51 por faltas administrativas. Por exemplo, ter cambios no coche non homologados. Nese control, nas saídas de todo o polígono da Sionlla, a policía chegou a mirar 450 vehículos, que son os que estaban nesa quedada. Así nos lo contaba hoxe dende a Policía Local de Santiago. Nós ali o que fixemos foi un operativo para evitar, pois, sobre todo, infraccións relacionadas cos propios vehículos ou cos condutores, cas condutas dos condutores, conducións temerarias ou outro tipo de actitudes que poden levar a accidentes de tráfico. Sobre todo, rapaces novos, entre 20, 25, 30 anos, sancións houve pois unhas casi 100 de exceso de velocidade, algún que duplicaba a velocidade da vía, pero detidos non houve ningún. Tamén houve bastantes por reformas de importancia. Vehículos que non teñen pezas homologadas ou que van a escape libre, cousas que poden causar molestias ou incluso perigo grave á seguridade viaria. Son quedadas que fan a través das redes sociais, nos chegou o cartel e a través dese cartel pois planificamos un operativo para intentar meterlle man e intentar frear este tipo de actitudes. Estes últimos meses a verdade é que sí que notamos un aumento e sobre todo no que máis queremos incidir, evitar vítimas por lesións ou incluso vítimas mortais como pasan noutros polígonos de España. Bueno, neste punto queremos distinguir entre o que é unha quedada de coches e unha carreira ilegal. Por eso, Yaiza, ti tes as diferenzas.
As concentracións neste caso son perfectamente legais sempre que estean planificadas e conten co correspondente permiso tanto da Xunta ou do Concello onde se estean celebrando. Normalmente fanse en espazos que poden ser privados, pero tamén poden ser públicos. Despois están as quedadas, que como dicíamos, en sí non son ilegais, non están coordinadas, normalmente sábense a través do boca a boca ou as redes sociais. O problema é cando se aproveitan para cometer actos ilícitos, como esas carreiras ilegais. Aí é onde comeza o perigo. Sobrepásanse os límites máximos de velocidade permitidos, fanse trompos, algunhas veces incluso se fala de consumo de sustancias estupefacientes e iso, por suposto, exime un perigo tanto para a xente que está nesas carreiras ilegais como tamén para todos eses asistentes que xa sabemos que normalmente se concentra moita xente. Pois aclarado isto, agora queremos falar co xornalista de La Voz de Galicia que escribiu precisamente sobre esta macroconcentración de coches na Sionlla que foi frustrada pola policía local. Aí estamos vendo Xurxo Melchor, moi boas tardes. Que tal? Boas tardes. Bueno, Xurxo, unha vez máis as redes sociais fixeron que toda esa xente, centos de persoas, se citaran o venres ás 11 da noite aí na Sionlla, non? Sí, como dicía a policía local, non é a primeira vez. Eu lembro de polo menos outras 3 que trascenderon, nunha delas con carreiras ilegais en toda regla no estadio de San Lázaro. Como dicíades, pois non, a quedada non é ilegal, pero todo o que se suele facer nesas quedadas non controladas, pois tío, aquí temos 149 multas, 98 por excesos de velocidade moi perigosos nun recinto que está limitado a 50 e a 30 km por hora. Isto é importantísimo. Xurxo, se non me equivoco, a quedada era para o venres, día 10 de outubro, é dicir, comezando a fin de semana xa de cara a noite para que de madrugada podesen estar por aí. Cando comeza a Policía Local de Santiago ver por redes sociais o chamamento que se estaba a facer? Pois, tanto a Policía Local de Santiago como a Garda Civil de Tráfico, que neste asunto están colaborando en perfecta sintonía, están permanentemente escaneando todas as redes sociais, escaneando páxinas web específicas que existen. Este tipo de quedadas fanse máis ou menos unha semana de antelación. Intentan cada vez máis pasar desapercibidas, pero a verdade é que non o están conseguindo porque hai expertos, tanto na Policía como na Garda Civil, que saben ben onde teñen que buscar. E precisamente, Xurxo, todo ese despregue policial aí no polígono da Sionlla fíxose de tal xeito que non deixaran escapatoria, por dicilo de alguna maneira, a todos esos coches que iban a participar nesa macroconcentración, non? Pois si, o que fixo a Policía Local foi moi intelixente, foi obrigar a todos os coches que entraban no polígono a, digamos, circular por un recinto pechado, para que nos entendamos. Nese recinto a saída estaba controlada e aí onde estaban postos os controis tanto de velocidade como os que controlaban se os coches estaban tuneados ilegalmente, de tal forma que aquel que cometera unha infracción obrigatoriamente ia recibir unha multa. Temos que lembrar ese dato, Xurxo, que ti publicabas tamén 450 coches parados, aí no polígono da Sionlla. Xurxo, non te movas dai porque tamén queremos falar contigo